Hombre, Lizardo! A sala de espera Buenas chea. noches, que tal? Aí estou que non dou feito, xúntanse máis montos aquí. Veñen todas pa aquí pondo este. Sentes aí, hombre, sentes aí, que alegría ver. Comebo mozo. Por eso me parece veñen. Ai, Que tal, ou? xa ve. Digo, e logo molesta a claridade, ou? Sí, porque fai un sol de carallo. Oi, non se para, non se para cosa... Que fai, hombre, xa estamos. Esto que? A ver, oh, Lizardo, Lizardo. Ei, para, bicho, para. Ala, xa está, xa está, xa está. Xa está ben. Aí vai. Dios, ainda me ia matar. Aí vai que sabes carallar cargafas de... Séntese aí, séntese aí. Dios mío. Vexo todo bastante negro, Bueno, a ver, que? Ahora que xa bailou aí, que chavalada... Chavalada máis guapa hoxe, Dios mío. Vale, pódeme explicar que carallo fai con as gafas de sol ás 11 da noite dentro dun plato de televisión? É que tive un pequeno percance. Un percance? Pero que percance? Que pasou? Coño, la Virgen María, menudo lambreirazo le voy, Pero, en que lío se metería usted, Sempre hai carallos. Xa, yo estoy a topos todos, non sei como fai. A ver, déixame botarlle un vistazo. Hai un vistazo porque teño unha dolor ten mala pinta. do mismo color co ollo. A ver, para aí, a ver. Que? Mire para aquí. Sí. Siga o dedo. No, pero ca vista, non ca cabeza. Espera que lle meto bloqueo. Vale, aí, a ver, míreme. Siga o dedo. Vale, pode valer. Non Ei. moito. Que? Ei! Volva aquí que quedei trabado. Non se preocupe que vou nos resetear. Foime bo. Chapó, xa sabía eu que se ia arreglar. Bueno, pero... Ai. Pódeme contar que lle pasou... Si fai favor, máis que nada. É que mandoume generosa a cola do inserso. A cola do inserso. Sí. Díxeme, non volvas á casa sin unha viaxe a Sevilla. Ai, os viaxes do inserso, a Sevilla. Quere ir a Sevilla porque quere ver a Giralda. Toda a vida comprándolle o aceite, agora quere a ver. Que eu tamén quero ir porque eu quero ir aos touros que nunca fun tampouco. Xa. E fun a... Vale, o sea que queren ir a Sevilla con viaxe de inserso. Sí, Claro. efectivamente. Digo, que carallo ten que ver eso con que teña usted un ollo mazao? Home, ten moito que ver. Home, pois eu Ten non sei que ten todo que Pois ver. se mo explica. Explícolle, mire. Había unha cola va daqui a Madrid, unha animalada. No inserso, sí. E cando tal, acabaronse as viaxes. Armouse un Cristo ali. Sí. Que mala hostia ten a xente, amigo. Sí. Uá! Había unha vella que levaba un marco dunha leira metido no bolso. Empezou a arrear estacazos. Cada pau que mandaba 2 fulanos ao chavo. Una leche, cuidado, Era brava, Oio, eu tive suerte que pilloume de refilón. A mí debeume dar coa cremallera. Sí, debe ser que cremallera. Oye, está o inserso jodido, vai haber que ir con casco ao inserso. Por lo menos, Me cago en la marcha. Que barbaridade. Bueno, yo viaxe que ao final conseguiu o viaxe a Sevilla ou... Chaparracha. Imos ir a Silleda a Semana Verde. Bueno, hostia. Sí. Oye, é o que hai. En vez de ir ver os toros a Sevilla, vou ir ver vacas a Silleda. É o que hai. Hai que se conformar con que Lizardo, non Os hai máis. pobres xa non tiñemos nin que nacer. Bueno, pois mire, nada, pollo non lle vou dar nada. Home, deme unha pomadiña ou algo. Non vou dar Sí, nada. unha clara de huevo. Eso é cuestión de tempo para que se lle disolva o hematoma. Pero estou mirando aquí, escoite, Sí, para que veis. ten usted pendiente, na hora que veu. Mire, Pendiente? No, ten pendiente a vacina da gripe, que xa podíamos. A vacina de esa que se pon con agulla. No, poño yo con pau da escobra, te jodas. No. Que pon ca agulla, claro. No, de eso nada, que eu teño ya alerxia ás agullas. Eu son alérgico de todo. Que di? Completamente alérgico das agullas. No, eu non podo poñela. Pero que díame, que vai ser alérgico de que? Desde cando é usted alérgico ás agullas? Home, vamos a ver, céntrese. Desde que era un rapaz, Desde que era un rapaz. que me puxe un practicante que había no pueblo que era como unha besta, e botei 3 días rillando igual con can. Pero eso sería que colleu usted a rabia, me vai ser dunha vacuna, dunha Cajo no agulla. precio das agullas. Vale. Que saberá os tío que collí. Vale.
Vale, bueno, pues mire. Vamos facer unha cousa. Si, deme unha pomada ou unhas Vaise pastillas. marchar usted para a casa. E non me dá nada pollo. Non lle vou dar nada apoio, home, usted vaise marchar para a casa e despois... Eu non sei a que veño. Xa... Bueno, Eso, nada, usted vaise para a casa. Mira comigo, levántese. Mira, usted vai para a casa. e logo usted vaise tamén. No, eu vou no acompañar esta Ten porta. ali xente. Usted vai para a casa Sí. e vaise mentalizando. Vaise mentalizando de que teño que poñer a vacuna, vale? Entonces usted vaise preparando. E cando vexa que está preparado para poñer a vacuna, Sí. ven por aquí un día e si eso xa lle poño. Ei, que pasou? Quero unhas chaves do chimping. Oh, coño, pois collas, Sí. sí, collas, chaves, collas, Pero collas unhas que chaves despois, do chimping. collas que despois a ver como prende, pere. Hostia! Que foi eso? Que foi eso? Usted quería ir a Sevilla ver os toros. Sí. Pois se lle puxen a banderilla, carai. Me cago no precio da gasolina, eu mato. Por día que me sale Ven la aquí, cousa. hombre. Ay, como voy, sardo.